Naquel tempo vivía eu na gran cidade, e ás veces tamén na Coruña. Estaba rematando o verán, e con el as miñas vacacións na casa da familia de San Sadurniño. Esa tarde, para matar o tempo, decidín subir ao alto do Pico de Ferreira, o que non subía dende que era un cativo. Ao principio pensara en subir facendo trekking, pero ao final preferín ir a pé. Mentras camiñaba, lembraba as lendas sobre aquel monte que me contaban os meus avós cando era neno. Contaban que nos tempos dos antergos, cando todavía os homes se deixaban guiar pola relixión e o mito, cando as tebras do medo e a ignorancia os mantiñan baixo o xugo de tiranos e caciques, cando a lóxica e a xusticia eran palabras descoñecidas para a maioría, cando... Oiche ti, todo eso moi fermoso, pero podía ser hoxe mesmo. Bueno, home, era por darlle algo de ambiente á historia. Para darlle ambiente, xío. Para falar sin dicir nada. Anda, deixite ler e se sigue narrando. Non me quedan pensar que son gilipollas. Onde te das conta que falas por min? Bueno, non te poñas así. Contaban que fai moito tempo unha talla de San Vicente que había na parroquia subía polas noites ao pico. E aínda que os veciños o recollían e o volvían levar á igrexa, pola mañá volvía a aparecer ali arriba ata que, fartos daquela santa manía, lle fixeron unha cama nas pedras do cumio e por fin acougou. Por suposto, por aquel entón eu non cría en lendas nin en contos de vellas, pero non podía deixar de apreciar como o coñecemento daquelas bellas historias dotaba a xa de por si fermosa paisaxe dunha aura mítica e misteriosa. Mítica e misteriosa. Cando ao fin cheguei ao alto, quedei abrallado pola majestuosa vista que se estendía ante min. O verde val do río Grande de Xuvia abríase na terra como un rego titánico, labrado por deuses esquecidos na noite dos tempos. Cruzando Moeche, Lamas e San Sadurniño, na procura do pai Atlántico que dende aquela altura amosaba nos días claros a súa lingua azul na beira do horizonte. Pero nese intre... Un polo vento, vin polo aire. ¡Ah! Hostia, carallo. Pero ti que carallo é eso? Que fas aquí? Casi me mato do susto, tío. Non teño cartos, Son amigo Mouro do repetidor, anteriormente coñecido como amigo Mouro do Pico. Bueno, que pasa? Hai que modernizarse, ou? Tamén ti antes cuidabas vellos e ora xero ocultar. E ti? Como sabes iso? Porque son amigo, xa cho dixen. Meigo serás, pero Mouro non pareces. É que levo aquí 1000 e pico de anos e esbrancuxei un pouco. Esbrancuxacho. Bueno, veña, vamos ao chollo. E pausa! Podes elixir entre unha magnífica cesta con produtos da horta ou a caixa misteriosa, que máis seguro que non teña nada. É isto é un tesouro. Que pasa? Son ecolóxicos, produción integrada. Elixe cala a boca. Quedo ca caixa. Estás seguro? Mira que fermento. Sabes que pasa? Que non che son moito de verduras. Eu quedo a caixa. Pois agora, lévalo todo. Se escolleras o tesouro, convertíate en limijacha por avaricioso. Pero está visto que con esta merda de tesouro, últimamente non enfeitizo nada máis que vegetarianos. E pa eses non é ninguna tortura pasar a vida comendo berzas. Pero eu pensaba que os mouros tiña tesouro, plata, unhas moedas, unha trave, algo, un tesouro de verdad. Tiña, claro que tiña. Tiña un arcón cheiño de moedas de ouro. Era o que pasou, Me tiñen preferentes. Que? Me tiñen preferentes. Non te oio. Que me tiñen preferentes, hostia! O da caixa díxome que era negocio seguro, que era unha tontería ter os cartos parados. E nada, ali quedaron. É hora para denunciar ou para reclamar ou para... Si, ti deixa que a Garda Civil se entere de que hai un mouro agachado no monte a ver canto tardan en vir a prenderme por yihadista. Non deixa estar. Ademais, xa me encarguei do Nacho da caixa. Convertino en rata. E non foi moi difícil, Só tiven que cambiar por fora. Ai, os oficios de antes acábanse. Na miña promoción de entidades sobrenaturais xa só quedamos eu, a fada de Fene, o meigo Mouro de Mougá e algún alcalde que o demo. E bueno, tamén o tal apalpador ese. O que? O apalpador, ese vello gordo que polo Nadal entra pola noite nas habitacións dos nenos a palparlle o bandullo.
¡Puta palpar! Sí, non sei como non está preso. Pero agora a xente xa non cree en nada. Non é como antes. Fíxate como era que antiguamente a xente de por aquí tiñan unha figura de San Vicente na igrexa. Eu subíallas polas noites aquí. E os moi coitados pensaban que era o santo que se movía solo. Pero agora nada, é un aburrimento. Xa só fago algunha falcatruada pequena. Lembra esa semana pasada, cando deixou de verse a galega? Hostia, fuche tío do repetidor. Non, eso foi o modulador de fase, que por unha sobrecarga queimou os circuitos e desconfigurouse o software. Ah, Eu piquei esas rodas cando viñeron a mañalo. Que tardé! Bombe, que van dar pasapalabra. Bueno, pois disfruta do tesouro. pois moitas grazas. Da nada. Marcha que teño que marchar! Un polo aire, vin polo vento. Quedei ali parado un intre, dubidando se o que acababa de vivir ocorrera realmente ou fora froito da miña imaginación. Pero o tesouro seguía ali, como a testemunha muda da existencia de forzas que escapan a nosa comprensión, como a símbolo tangible dos invisibles fíos que forman parte do tecido oculto da realidade máxica galega. Como... Xa estás outra vez. Non te esparaxe, carallo. Que pasa? Falo o que me dá a gana. Ou que vas facer? Pois, por exemplo, toma a medicación. Non, por favor, non, iso non. Non! Ferreira, Víctor o Pico, hai un ermitaño, e un nego mouro, o eu sacrosanto, un xa do monte, derechan as años, nego mouro do repetido, nego mouro do repetido, nego mouro do repetido, nego mouro do repetido. Colma de agasallo, o que chega ao alto,